Os concellos de Melide, Toque, Santiso e Arzúa sufriron con intensidade os rigores do vendaval. En Melide, a mitad das parroquias quedaron sin luz na noite do venres e a día de hoxe luns as parroquias de Baltar e Orois ainda seguen a ter problemas no suministro eléctrico, así como núcleos pequenos. O incidente máis grave producíuxo coaer un eucalipto sobre a Nacional 547 destrozando por completo un coche cuso conductor resultou sorprendentemente ileso. A cubierta do polideportivo do centro de saúde rexistrou un desperfectos causando neste último unha inundación na sala da garda. Nestes momentos todas as vías principais están despesadas. No Concello de Toques o suministro eléctrico fallou na súa totalidade ata tarde do sábado e a día de hoxe foi reposto na capela, ainda que hai núcleos pequenos que ainda siguen sin el, así como o servizo de telefonía fisa. O repetidor de televisión de San Cidre tamén resultou danado. O teito das escolas de Oleiros e Villamor resultaron afectadas e de Noverres retiráronse 87 árboles das estradas e pistas. O Concello de Santiso, o máis afectado, pasou tres días sin suministro eléctrico. O Concello habilitou cuadrillas para cortar e retirar as árboles caídas nas estradas. Pola súa banda en Arzúa tamén se retiraron numerosas árboles dos camiños que afectaron de xeito notable ao tendido telefónico e o suministro eléctrico, de feito que ata tarde de onte aínda eran numerosas as parroquias de Arzúa que non tiñan luz eléctrica, sendo o sector gandeiro o máis afectado o levar prácticamente dous días sin poder ordeñar.